Feria do Viño de Valdeorras, que, como sabedes, terá lugar dende o venres 30 de maio ata o domingo 1 de xuño. Por lo tanto, eu pasolle a palabra ao presidente, a Marcos, para que el faga, bueno, pues nos conte todo o que teñen previsto, o que organizaron e que queren facer nestes días na praza de Viloira. Marcos, cando queires. Gracias, alcalde. Bueno, bons días a todos, gracias por vir. Un ano máis a DO de Valdeorras pon en marcha a Feira do Viño de Valdeorras. Trátase da edición número 26, a primeira para min como presidente, e ao frente da Dominación de Orixe Valdeorras, na que é un honor formar parte. Quero agradecer en primer lugar o Concello do Barco, especialmente ao seu alcalde Alfredo García, a súa colaboración sempre, desde o primeiro ano que se decidiu celebrar aquí, unha das razóns polas que seguimos apostando por organizar a feira neste concello. Hoxe estamos aquí para presentar o programa da feira. Teño que dicir que se o ano pasado tuvemos un programa de luxo, este ano non podíamos quedarnos atrás. Así que disfrutaremos dos nosos mellores viños en compañía da mellor música, actividades para os máis pequenos, catas maridadas, un show cooking e unha pregoneira de excepción. Teresa Portela, a inspiración pura. Ademais, a través dun deporte de gran tradición na comarca, como é o piragüismo, un deporte que fala do río Sil, dos nosos embalses, a nosa geografía tan particular, que foron testigos do nacemento de grandes deportistas de talla mundial, que levaron e seguen levar o nome de Valdeorras con orgullo fora das nosas fronteiras. Ela será a encargada de dar o pregón de inauguración da feira o sábado día 31, Pero teño que dicir que este ano temos a feira máis madrugadora de todas as que se levan feito, porque en realidade os actos comezan o día 27 de maio, coa posta en marcha da Ruta dos Pinchos que a DO organiza xunto á Asociación Empresarial de Valdeorras, a EVA. Estamos moi contentos de que, tras 5 anos de parón, volva a Ruta dos Pinchos da Feira do Viño, e tamén de que regrese o mundo da cultura da man do director de cine Rodrigo Marín. O venres 30 de maio proxectaremos no Teatro Lauro Olmo a súa cortometraxe Drago Blanco, premiada no Festival de Cine de Granada como a mellor cortometraxe de España. Do magnífico programa deste ano temos que destacar tamén a presenza do prestixioso chef José Manuel Mallón, que será quen dirixirá o show cooking, que terá lugar o domingo. Tamén contamos nesta ocasión coa colaboración da Axencia Galega de Calidade Alimentaria Agacal e das experiencias galegas de calidade, que serán os protagonistas de cata maridada que terá lugar o sábado pola tarde. Mencionar tamén a cata dos viños da DO maridados cunha selección de pinchos diseñados pola cociña do Bar Bajo 5 do Barco, que se elaborarán en directo nos xardíns da Casa Grande de Viloira. A nota musical de celebración o porán as charangas Bicolla, que actuará durante toda a xornada do sábado, e Tatú, que fará o propio durante o domingo. E o prato forte virá co concerto do grupo Dani Barreiro en Friends o sábado ás 11 da noite. Haberá, por suposto, tamén este ano actividades para os máis cativos, nos xardíns da Casa Grande de Viloira, con hinchables para todas as idades e con monitores de animación, para que os máis pequenos estean atendidos mentre os adultos disfrutan da feira con tranquilidade. Como sempre, recomendamos o consumo dos nosos viños con moderación, e para aqueles que queran achegarse sin usar o seu vehículo, a feira porá a súa disposición un ano máis o Expreso de Valdeorras, un tren con saída no pabillón de Calavagueiros e que contará con paradas en moitos puntos da vila durante o horario da apertura do recinto feiral. Desde a DO agardamos estar á altura e que os visitantes se leven unha moi boa experiencia da nosa festa por excelencia, a Feira do Viño de Valdeorras. E para continuar con esta ronda de prensa, cedo a palabra. Ben, pois